Esta mañá só se escoitaban os ladridos de 3 pequenos cans nesta casa familiar do lugar do Apedrado, na parroquia morañesa de Amil. Foi un particular o que atopou o corpo de Agustín Chayán o sábado pola mañá nos arredores da súa casa e deu o aviso aos servizos de emerxencia. Ao chegar á vivenda non puideron facer nada por el. O home de 84 anos tiña numerosas feridas de arma branca. Agustín, viúvo desde hai máis de 30 anos, levaba case ao mesmo tempo vivindo cunha curmá e a filla desta, duns 40 anos de idade e que padece unha enfermidade mental. Esta muller permanece desde o sábado ingresada na unidade de psiquiatría do Complexo Hospitalario de Pontevedra. Desde o primeiro momento a hipótese do asasinato por roubo quedou descartada, o que fixo virar a investigación cara ao entorno familiar da vítima. Todo apunta a que a filla da súa curma podería ser a posible autora do acoitelamento. Os veciños do lugar aseguran que os problemas severos na casa eran habituais. Este veciño, que vive na casa que está máis achegada do falecido, non puido conter a emoción ao lembrar a Agustín. Afirmounos que para el a tráxica noticia foi un duro impacto. Vivía ela, mala muller, mala rapaza esa. A que din que fixe festa, non sei se a fixos non. Eu trataba ben, ela a min tamén, trataba ben, trataba como se fora unha muller bella, non sabes? Ela a min tamén me trataba ben. Non, porque eran unha xente así media, non sabes, é verdade. Neste concello de Moraña, de pouco máis de 4.000 habitantes, a noticia conmocionou os veciños pola brutalidade do crime e a maioría deles preferiu non falar ante os micrófonos. Algúns creen que a desgracia se podería ter evitado. Digo eu porque hai que, como eu se me poño mal, teño que ir para un manicomio, para un sitio calquera neses, non? Claro. Agustín Chayán Silva foi enterrado na igrexa parroquial da Mil ás 6 desta tarde. As dilixencias do caso están xa no xulgado de instrución número 1 de Caldas de Reis.